Rianxo converterase esta fin de semana na capital galega do xadrez. Mañá sábado celébrase na vila o 10º Torneo Internacional de Xadrez Concello de Rianxo. O pabillón municipal acollerá a cita a que poderán acudir un máximo de 300 participantes. Un torneo que se está a converter nunha cita de referencia a nivel galego, algo que se demostra ca presenza este ano de 6 grandes mestres, 5 mestres FIDE e 4 mestres internacionais. Todos os anos agardamos aproximadamente uns 300 participantes nun torneo que progresivamente non só acolle puntuación para o que é o Campeonato Galego de Xadrez, senón que incluso contamos coa presenza de grandes mestres de talla internacional. O Clube de Xadrez Rianxo traballa con moitísimo agarimo este campeonato, con moitísima implicación de todos os membros do que constitúe esa comunidade do Clube Deportivo Xadrez de Rianxo, e de agradecer a súa implicación para que nestas datas de verán o deporte do xadrez e o pabillón de Rianxo se convirta nun lugar de referencia para o xadrez que se fai en Galicia. O torneo disputarase dende as 10 da mañá e ata as 7:30 da tarde, unha cita que organiza o Club Xadrez de Rianxo e a Federación Galega de Xadrez. Repartiránse un total de 2.000 euros en premios nas 3 competicións: absoluta, circuito galego de promoción e afeccionados. Ata a vila viaxarán xogadores de toda España e países como a Romanía, Serbia ou Portugal, facendo do xadrez un deporte fundamental en Rianxo.